A xulgar por estas imaxes, o accidente puido ter peores consecuencias. O sinistro rexistrouse pouco despois das 11 desta mañá na avenida de Rubiáns, en Vilagarcía, á altura de Baigar. Trátase en concreto do quilómetro 235 da N640. Segundo relataron para Canal Rías Baixas testemunhas presenciais, primeiro produciuse un choque por alcance entre esta furgoneta, o camión e o guindastre. Seica a primeira quería facer un xiro á esquerda e os que viñan detrás non puideron reaccionar a tempo. A continuación e a consecuencia dese primeiro sinistro produciuse o segundo choque, neste caso entre dous turismos que viñan en sentido ascendente e que finalmente foron os que acabaron levando a peor parte. O resultado deste dobre accidente, 3 persoas feridas foron trasladadas ao Hospital do Salnés con feridas de pouca consideración. Ata lugar dos feitos, ademais dos efectivos sanitarios que se encargaron de evacuar os feridos, achegáronse efectivos de emerxencias de Vilagarcía e tamén a Garda Civil e a Policía Local. Ao tratarse dun dos principais accesos á cidade, cun denso volume de tráfico, na zona creáronse retencións. Para desconxestionar o tráfico, estableceuse a circulación alterna no primeiro dos carrís que quedou despexados, o de saída. Xa ao mediodía, a zona quedaba completamente limpa logo da intervención do Servizo de Mantemento da Estrada.